Bueno, boas tardes. Damos comenzo á convocatoria do pleno ordinario, que ten os seguintes asuntos na orden do día. A parte resolutiva, punto número 1, aprobación do borrador da acta da sesión anterior. Chegolles o borrador a todos? Estamos todos de acordo na acta? Pois, aprobamos. No asunto número 2, a aprobación da permuta de bens inmobles na parroquia de Moucide. Quero explicar ti? Explico eu? Sí. A proposta de don Ángel Rivas Novás, en calidade de secretario da Asociación de Veciños de Moucide, que manifestou o seu interese para a agrupación de parcelas cuxas referencias catastrais son, mellor o miro para outro, porque senón, aquí, polígono 9, parcela 517, e a outra, polígono 9, é que aquí puso a referencia, e a outra é polígono 11, non, 511, 517. E de modificación e de permuta do camiño municipal número 9009 do polígono 9 identificado tamén con esa referencia catastral, acompañado polo proxecto técnico redactado pola arquitecta técnica doña María Inmaculada Lestegas Trigo, presentou neste Concello, como decimos, con data 9 de abril de 2019, esa proposta. A proposta sobre a mesma recaiu o informe do arquitecto técnico municipal deste Concello, paseino a todos e puxen a resolución. La conclusión do mesmo din, leo en castellano porque está redactado en castellano. El camino 9009 del polígono 9 de Ovaladouro, denominado Camino del Pozo Mouro, identificado con la referencia catastral 9009 de polígono 9, se trata de un camino existente, por lo tanto no se trata de un vial de nueva apertura. Dicho camino se encuentra inventariado en el inventario de bienes y derechos de la Corporación Municipal de Ovaladouro en el epígrafe 132 Vías Públicas, Caminos y número de orden 255, figurando en dicho inventario el camino con una anchura de 6 metros. La permuta que se pretende realizar supone un cambio puntual en el trazado de dicho camino, no suponiendo una ampliación en la longitud del mismo. Tanto el terreno que ocupa en la actualidad la parte del camino que se pretende permutar, así como el terreno por donde se pretende reubicar parte del trazado del vial municipal denominado Camino de Pozo Mouro, se encuentra calificado en las normas subsidiarias de planeamiento del término municipal de Valadouro como suelo no urbanizable de área de tolerancia exterior a núcleo. El terreno que se pretende permutar y por donde se pretende reubicar un tramo del vial municipal, camino 9015 del polígono 9, tiene una anchura de 7 metros, por lo tanto cuenta con una mayor anchura que el vial en la actualidad, siendo esta de 5 metros, lo que permitiría que ese tramo el camino tuviese una anchura de 6 metros, siendo esta la que figura en la ficha del inventario de bienes municipal. Este incremento en la anchura del vial supone una mayor facilidad de incorporación y salida al vial municipal al que acomete. La solución propuesta reduce la longitud del tramo de vial que se pretende permutar, pasando de los 71,30 metros actuales a 65,10. Sin embargo, se produce un aumento de la pendiente longitudinal del mismo, pasando del actual de 1,61% a 5,01% del nuevo tramo de trazado planteado que se propone, siendo esta una pendiente admisible en carreteras convencionales. Entendiendo que dicha permuta puede ser favorable a los intereses del Ayuntamiento de Ovaladouro, por tanto, y teniendo en cuenta todo lo anteriormente expuesto, se informa favorablemente el proyecto técnico de agrupación de parcelas y modificación de trazado de camino municipal aportado con la solución de permuta de terreno que afecta a un tramo del Camino del Pozo Mouro. Esa es la conclusión. Hay también un informe de Secretaría favorable al procedimiento y existe también un informe favorable de Patrimonio que na súa parte resolutiva din: de acordo con todo o indicado no exercicio da competencia que me atribúe o decreto
163/2018 de 13 de decembro, polo que se establece a estructura orgánica da Consellería de Cultura e Turismo conforme o disposto na resolución de 9 de xaneiro de 2019 da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural pola que se delega nos titulares das xefaturas territoriais da Consellería de Cultura e Turismo o exercicio de determinadas competencias, a vista do informado polos servizos técnicos da Xefatura Territorial de Lugo, resolvo autorizar o solicitado. Esta autorización emítese desde o punto de vista da protección do patrimonio cultural sin prexuízo dos dereitos de terceiros e independentemente das autorizacións, licencias ou permisos de competencia municipal, autonómica ou cualquera outros que fosen necesarios para a realización das intervencións recollidas en ela. Os informes. Ben, como ustedes todos saben, e aunque os informes son moi técnicos con todas as referencias catastrales, se trata do camiño que pasa polo medio a medio do que era o campo da escola en Moucide, e a Asociación de Veciños o que solicita unha permuta dese trozo, pasando ao final, porque pretende facer, bueno, está facendo unha área recreativa ali, claro, non ten lógica ninguna que con un parque infantil e con área recreativa, pois que lle pase o camiño polo medio, que tampouco eu, que son daquela parroquia, non recordo que existira sempre, pero bueno, ali está inventariado, é do Concello, e o paso primeiro para poder facer esa permuta, pois é isto, ten todos os informes favorables. O de patrimonio se refiere porque está inventariada a escola, que é a escola da Sociedade Valle de Oro de La Habana, ten o seu historial, aparece nun plan básico agora como inventariada, non sei por qué, pero bueno, aí está, e o informe de patrimonio favorable, e o primeiro paso sería aprobalo no Concello por tratarse de un camiño. Se fose calquer outro tipo de parcela non sería necesaria a exposición pública, que sería o paso seguinte por si alguén se sinte perxudicado, que poida facer as alegacións pertinentes. E, bueno, isto é unha cuestión puramente técnica que temos... non é necesario? Non era necesario a exposición pública? Sí, neste caso sí. Non sería necesario se non fose un camiño, se fose outro tipo de parcela. Bueno, entón abrimos agora o turno de intervencións do Partido Popular. Bien, nosotros non estamos en contra de que se cambie o camiño, moito menos. O que pasa é que non nos parece normal como se está facendo. A nosa opinión é que se ten que facer primeiramente a exposición pública, notificar aos colindantes e, en caso de que non haxa reclamacións ou en de que souber, se non prosperaran as reclamacións, nosotros votaríamos a favor de ese cambio de camiño, que non ten nada en contra do camiño. Pero parece unha parte moi importante que será a dos vecinos, non solamente a da asociación. Entón, a exposición pública, baixo a nosa opinión, debe de ser antes de aprobar isto. Esa é a nosa opinión. Bueno, creo que é unha cuestión técnica, aí nos ten que asesorar a secretaria, porque, claro, os pasos que deu o Concello teóricamente son os que hai que dar. Se realmente non hai permuta, non hai nada que expoñer ao público tampouco, entende? A permuta como tal non requeriría a exposición, pero estamos a falar dun camiño inventariado. O camiño inventariado require a desafectación do mesmo. Entón, se hoxe aproban aquí a permuta, o inicio da permuta, a continuación o seguinte sería facer a desafectación do ben, na propio sistema de desafectación xa vai implícita a notificación dos veciños colindantes, a exposición pública, exposición no tablón de dictos e ainda no BOP. Entón, Pero se a exposición pública se fai agora non é legal. Pero vamos a ver, o que lle quero decir é que hoxe aquí o que se trata sería de pensar o Concello ten algún tipo de inconveniente en permutar ese camiño, sí, no, como inicialmente. Entendemos que sí, que se pode. Entón, o seguinte sería proceder a desafectar o camiño. El propio procedimento de desafectación xa leva implícito toda a posibilidade, es decir, a posibilidade non, a necesidade de notificar tanto públicamente como a todos os colindantes. E con posterioridade, unha vez que estivera desafectado, procederíase á permuta, a aprobación definitiva da permuta.
unha pregunta. Moi ben, eso A non nosa varía, Perdón. eso non varía logo que a nosa posición logo. Variaría si, vamos a ver, si despois hai unha reclamación e non, É que se hai quen unha... atende esa reclamación? No, o pleno. O pleno, desafectación de bens, sempre o pleno. As reclamacións que se poñan dentro de ese expediente necesariamente teñen que vir ao pleno, porque o pleno é o competente para desafectar os bens. Non se pode facer de ninguna maneira, ninguna outra, é competencia exclusiva do pleno. Moi ben, pois entendido. Que A nosa posición sería- é igual, nosotros non temos nada en contra de que non se faga o camiño, votaremos a favor desto, se non se pode fazer antes a... Que hoxe, en realidade, o que se trae aquí é iniciar o expediente, é dicir, ten o Concello algún problema en que esa parte pequena de camino se cambie por outra que son máis metros? Sí, non a ten, entón iniciase un expediente de desafectación do camiño, e unha vez que o camiño estea desafectado ten que volver a traerse. Calqueira alegación e cualqueira oposición de algún veciño ten que tratarse necesariamente polo pleno. É que é unha competencia plenaria. Resolverémolo no Claro, pleno é que é correspondiente. pleno, non se pode delegar. Pero unha pregunta. Pero vamos por turnos. Se no turno Benegá, Pero é que agora toca Bueno, nosotros non temos nada contra que se faga esa permuta, sempre que, claro, non haxa perxudicado ningún veciño, non sei exactamente os trámites que hai que facer, se verdadeiramente teñen que estar, se ten que volver ao pleno, se hai unha reclamación. de algún veciño, bueno, nosotros non damos. Se non hai ningún veciño perxudicado ni nada, os veciños a asociación de veciños de Moucide que quere cambiar, pois que o cambien. Verdadeiramente as asociacións de veciños tampouco normalmente non sei os socios que teñen, pero non son representativas das parroquias, non suelen ser, non sei. Pero bueno, pois isto nosotros se queren cambiar que o cambien, e se non hai ningún veciño afectado por o que reclame, pois se reclaman volvo ao pleno, vamos votar a favor tamén. O pleno que inicia o procedimento, o pleno que o ten que terminar. María José? Si nosotros accedemos á pregunta, quero dicir, nos ahora votamos a favor da pregunta, logo, se existe un veciño afectado, nosotros podemos... É que, a ver, é que igual non me expliquei ben. Vamos a ver, agora iniciamos o procedimento da permuta. Sí. Se hai un vecino afectado... Un vecino afectado ou veciños que non queiran. Vale, as reclamacións haberá un período de exposición pública. Todas as alegacións, en o momento que haxa unha relegación, teñen que ser resoltas no pleno. Entón, isto sería unha aprobación inicial a favor de que o Concello non se nega a que se faga eso. E despois é o pleno que resolve. O pleno resolve como resolve sempre por maioría. É dicir, si as alegacións terán que ser informadas con informe técnico, e logo xa o pleno é que quen é soberano para darlle valor, sí ou non, ás diferentes alegacións. De acordo? Nada, eu si os vecinos o queren, creo que deben ser conocedores todos do trazado que se exposto o trazado, para que todos señan os afectados, non só porque señan colindantes, sino tamén por uso dese camiño, pois que poida decidir se o queren así ou queren o trazado original, porque ese camiño ten moitísimos anos. Igual que o mundo non o recorda, a miña mãe recorda con 7 anos ir coas ovellas por ele. O fecho que polo menos 83 anos ten. Houve cambios desde aquela, pero vamos a dejar a cousa así. Xa se cambiaron no campo de fútbol, parece. Sí, iba por detrás da escola, non parece. Bueno, Eu recordo pequeno xogar ali no campo de fútbol e non había tal camiño. Pero bueno, vamos a discutir eso. Estamos con outro tema. pode ser entón votar? Votamos entonces. Votos a favor? Todos, non? O terceiro é a aprobación de... Punto número 3. Aprobación da moción presentada por Vía Galega sobre a emigración galega. Bon, esta é unha moción que presentou da plataforma Vía Galega, presentou aquí Eduardo, polo menos ben asinada por Eduardo.
Eduardo, quere la ler ti? No, dai. Pois prego disculpas a todos por a miña voz, hoxe que non están moi boas condicións. Leo. No poema Pra Habana, a nosa poeta Rosalía de Castro plasmou con especial sensibilidade o drama da emigración. Un drama non só persoal, senón tamén social e nacional. A emigración provoca desarraigamento, familias rotas e conduce tamén á desertización económica e á perda do horizonte de futuro dun país. 156 anos despois da publicación de Cantares Galegos, este drama dista moito de ser unha triste lembranza do noso pasado. Segundo datos do Instituto Galego de Estatística, nos últimos 10 anos emigraron de Galiza 216.413 persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos, idades nas que se concentran a maior parte das persoas demandantes de emprego. Nese período, 79.529 persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 29 anos abandonaron o noso país. Mozas e mozos que, ante a falta de perspectivas de realización persoal e laboral, tiveron que coller a maleta para xe ganar a vida fora. Unha sangría para unha sociedade que criou e formou a unha xeración para que o seu coñecemento e o seu traballo contribúa ao progreso de outras sociedades en vez de reverter no país. A emigración mesmo está a poñer en perigo a propia viabilidade de Galiza. O impacto da emigración é evidente no noso debalo demográfico e no avellentamento da poboación. A poboación activa de Galicia, persoas entre 16 e 65 anos que están traballando ou buscan emprego, representan menos da metade da poboación total. Na época que Rosalía escribiu Pra Habana, a poboación de Galiza presentaba un 11,5% da poboación total do Estado español e a súa densidade de poboación duplicaba a media estatal. En 1900, a porcentaxe descendera ao de 64%. En 1950, situábase no 9,26% e en 2018 era só do 5,74%. É dicir, o peso relativo da poboación de Galicia no Estado español reduciuse a metade. En 2018, a nosa densidade de poboación situouse por primeira vez por baixo da media. Algúns xa denominan a esta realidade a Galicia minguante, e se non lle ponemos remedio a esta sangría poboacional, significará a morte a medio prazo de Galicia como ente colectivo. A condición periférica e subordinada da nosa economía, a destrucción de parte importante da nosa base productiva, a precariedade do emprego e a ausencia de políticas ambiciosas de igualdade e fomento da conciliación están na base do debalo demográfico do país e o aumento da inmigración. Por todo o devandito, o Pleno do Concello de Valadouro adopta os seguintes acordos: dirixirse ao Parlamento de Galiza para que tome en consideración a emigración como un drama social e nacional, conciba este problema como unha emerxencia nacional e outorgue prioridade ás políticas que ataquen as súas causas, instando a Xunta de Galiza a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen as condicións para favorecer o retorno das nosas persoas emigradas. Instar o Parlamento de Galiza a constituir no seu seo unha ponencia sobre a emigración galega, co obxecto de que no prazo máximo de 5 meses estude e propoña as medidas e políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia actualmente golpea o pobo galego. Deben ser eixos destas políticas a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada que movilice os enormes recursos do país para xerar emprego e riqueza en Galiza, a creación de emprego digno e de calidade, o desenvolvemento de políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezan a conciliación da vida laboral e familiar, o compromiso dende o goberno municipal con políticas que promovan e lle dean forza aos sectores estratégicos e o tecido industrial de Galiza, nomeadamente o agrogandeiro, forestal, marítimo, pesqueiro, enerxético e das TIC. Asina don Eduardo Chao González, voceiro do Grupo Municipal do BNG. Bueno, pues o tema sempre se nos estamos quedando sin población, o da España vaciada, que agora está tanto, en Galicia somos
que... No, estamos de acuerdo. Sí, a propia moción. Sí. Lo que acabas de decir. Ah, aquí. Bueno, pola nosa parte, tamén estamos de acordo con o plantexamento da moción, non teria máis. O que me faltaba ler de acordo, me parece un pouco utópico. 5 meses para que o Parlamento de Galicia poña unha ponencia sobre a migración galega, non o vamos lograr, sobre todo coas eleccións postas aí a media hora. É o compromiso do goberno municipal con políticas que promovan e vean fortalezas estratégicos. Non o logramos en toda a vida, vamos a lograrlo, pero bueno, por intentar Hai que ter, se os que estamos en política temos que ter por lo menos ilusión. Claro. Se vota entón? Sí, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Todos. En asunto número 4, a aprobación da moción presentada polo grupo político do BNG sobre o arranxo da sinalización. Leo. Don Eduardo Chao González, voceiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego do Valadouro, o abeiro da legislación vixente, presenta para seu debate en pleno a seguinte moción: arranxo ou reposición de sinalización de barrios e cartéis indicativos nas parroquias do concello e delimitación con concellos veciños onde non exista. Dende o BNG expoñemos que, atopándose moitos dos letreiros existentes de sinalización de barrios en mal estado ou mesmo caídos no chan, e en varios puntos do concello non se atopa sinalizado o comezo ou fin do noso concello, entendemos que non sexa de elevado coste o seu arranxo ou ben a súa reposición, pois cremos que axudan a veciños e visitantes a chegar a vivendas ou lugares que veñen a visitar o noso concello. Polo tanto, propoñemos o seguinte acordo, arranxo ou reposición, se fose necesario, de indicadores de barrios e parroquias do concello do Valadouro e sinais indicativas dos límites municipais do Valadouro. Bueno, isto é o tema das señales estas que se puxeron que fora a mediación dunha subvención da Comunidade Económica Europea, que era me acordar dos barrios e tal, que se puxeron a presa é mal, porque moitos lugares botados ellos son unha presa de hormigón e se fixe cementación ninguna, e tan tiradas por medidas, moitas están tiradas por medidas silvas, dando un aspecto de son unhas señales ben bonitas, donde señalizan os barrios, e eu creo que no rural é importante ter os barrios señalizados. Partido Popular? Sí, pareceme ben. A verdad, moitos cementos non lles botaron tanto que se metieron, a mitad de que algunos se repararon, pois, pero bueno, de darles un repaso agora pareceme lógico. Nosotros apoiaremos as... Sí, nosotros tamén, porque además é que o que dice aquí Pichín, que a veces, perdón por de Pichín, que a veces desorientas ou alguén que non chegue a que non sabe a zona, pois sí que se orienta moito coa señalización. Incluso cos que somos de aquí, que hai pistas que non conocemos. Bueno, nós estamos de acordo, somos conscientes do problema que hai. Algúnas delas non se chegaron a restaurar, por chamarlle de alguma maneira, últimamente por falta de personal, vacacións, algunha baixa que tuvemos, e outras que sí que requieren outros arranxos, necesitan un orzamento. E a finales deste ano non foi posible, como non foi posible dedicar outros orzamentos a outra cosa. Esperamos que agora, a principios de ano, que podamos dotar a partida correspondiente e si se poñerán en marcha o antes posible, por suposto que sí, e mellorar naquelas en que poidamos mellorar. En cuanto a parte que dice os límites do concello, todos sabemos que hai algunha vía que non é municipal, entonces tamén hai que mirar se é cuestión, non obriga, sino facelo ou conveñalo ou solicitalo tanto en vías da Diputación como da Xunta. Nas municipales, pois por suposto que sí, estamos totalmente de acordo. Pasamos a votación, entonces. Votos a favor da moción?
E asunto número 5, escrito presentado ao Pleno da Corporación por don Pedro López Morilla. A atención do Pleno do Concello do Valadouro. A atención dos grupos políticos locais con representación no Concello. Bo día. Son Pedro López Morillo, un estudante de 18 anos que hai uns meses comezou un proxecto de recollida de asinaturas para aumentar a oferta educativa do Instituto do Val do Ouro. O IES Alfoz Valadouro é un centro que conta cunhas instalacións de gran calidade, moi novas, xa que foi construído na década dos 90 e cun profesorado implicado no seu bo funcionamento e moi traballador. Porén, está totalmente desaproveitado. Malia contar con máis alumnado na ESO que noutros lugares, este non dispón nin de bacharelato nin de ciclos de formación profesional, o que fai que moitos pais e nais se vexan prácticamente na obriga de mandar os seus fillos directamente a Foz ou Burela para non ter que andalos mudando de centro, co que isto conleva cambio de amizades, de profesorado, etc. Unha situación de desigualdade que acabará provocando, diso estou convencido, o seu peche ou se non o remediamos e non o podemos permitir. Como alumno do centro que fun dende 2013 ata 2017, véxome na obriga moral de defender o Val, os rapaces e rapazas, así como os servizos públicos. Todos e todas pagamos impostos e, polo tanto, merecemos unha educación digna, próxima e de calidade. O proxecto conta con máis de 1.600 asignaturas recollidas, unha cifra moi positiva, tendo en conta que a suma dos dos concellos non chega aos 4.000 habitantes. O pobo falou, quere un instituto e un val que dé oportunidades a xente xove para fixoar poboación e evitar que o rural se siga convertendo nunha terra sen ninguén. Queremos e exiximos solucións e os gobernantes e políticos deben escoitar as nosas peticións. A concentración do 2 de setembro demostrou que o interese da maioría en que isto se leve a cabo. Espero poder contar co apoio de todos os grupos políticos dos dos concellos nos plenos que se van a levar a cabo en xaneiro en ambos os dous povos con relación a esta petición. Temos que amosar unidade porque senón isto non será posible. Hai que solicitarlo á Xunta canto antes para poder contar no curso 2020-2021 con FP xa. Hai que moverse e eu estou disposto a facer o imposible para que isto se consiga. Manifestacións, sentadas, pancartas ou que sexa, con tal de ver mellorar o nivel de vida do meu povo, dos meus veciños. Agora ben, dende fora do mundo da política, eu non o podo facer todo e por iso necesito o apoio político de todos. Sen máis que dicir, só dar as gracias pola vosa atención. Un cordial abrazo, Pedro López Morillo. Abrimos turno de palabras, Partido Popular. A nosa parte, respecto ao apoio que necesitamos, non o cuidamos, a ver. Eu ten que iniciarse por chegar ao Concello, nosotros apoiaremos o que haxe que poder. Pareceme unha idea estupenda, necesaria, que xa deberá de estar feito, pero bueno, non houve outros sitios que concederonlo fai 2 anos, e aquí se pediron para ese sentido. Entonces, por a nosa parte, pues, o apoio necesario que faga falta. Venega. Por a nosa parte tamén, pero queremos deixar que o noso descontento porque non fomos invitados a unha mesa que hai de seguimento sobre as materias que hai. Non sei, o resto da oposición, Sí, nosotros tampouco. se fomos invitados, danos aquí un apoio, hai que contar con todos os grupos políticos. Iso xa lle Pero, bueno, sí, estamos totalmente de acordo. Perdón, Eduardo, na mesa de seguimento de... Sí. Perdón, para Como? a mesa de seguimento de que? Para poñerlo en Sí, acta. o mesa que hai que teñen sobre o seguimento. Sobre a solicitude dos ciclos. Seguimento para... Somos conocedores do... Pero que había esta mesa, non porque nos invitaran a ela, senón... Dos ciclos. Udivá. Sí, nosotros non temos ningún problema. 2020-2021 non lo vamos a lograr. É ilusión, pero bueno. Pero sí, sería magnífico, sobre todo un FP relacionado con algo
como un sector que seña puxante neste momento, sobre todo no momento en que a Mariña o necesita, porque vai ter que reorganizar os postos de traballo e a xuventude vai ter que reorganizarse tamén. Entón, sí que sería moi interesante. O Val non deixa de ser unha riqueza inmensa en sector forestal, en moitos sectores apícola, que sí que podríamos utilizar. Ese centro está infrautilizado, isto é unha realidade. Pero nosotros, eu e o fillo, no que poida axudarche, axúdeche, pero no 2020 e 2021 creo que vai ser un pouco precipitado. Sí. Si é 2021-2022, dámonos con un canto nos dentes. Bueno, vas a empezar, ¿no? Claro, é puxar. Polo Grupo Socialista, María, que estuvo Sí. máis enterada de... A ver, apoyamos en todo lo que... Eu tamén estou na mesa Sí, esa. en todo lo que haga falta a esto, sin duda. Pero quería solo matizar una cosa, que es lo de que si está la gente invitada o no invitada. A mí no me invitó nadie. Empezó con unas reuniones abiertas de todo aquel que pudo y quiso ir. Y a raíz de esas reuniones abiertas al público, anunciadas, Sí. Tenían que estar anunciados. anunciadas, Sí. yo me enteré porque estaban anunciadas. ¿Dónde estaban anunciadas? Había carteles anunciados pegados por Eu correo. sinto moito Que era la que Casa de será la un Cultura. Sí, sí, sí. A Casa da Cultura, hai un montón de días na Casa da Cultura. Yo no llevaba cartel en la Casa de la Cultura. Los carteles Eh, estaban por el pueblo. por favor, respetad os turnos de Los palabra. carteles estaban Podemos por el falar pueblo. todos, pero a su debido tiempo. Yo los vi. Y a mí no me llamaron personalmente por teléfono para ir. Vi el cartel, vi dónde era, vi la hora y fui. Igual que yo, hubo más gente. No mucha, es decir, porque había muy pocas. Pero hubo gente que no estaba invitada personalmente a ir. A raíz de ahí empezaron a salir estas otras reuniones para saber cómo se iba llevando el tema, para fijar, o sea, ir siguiendo un guión a ver qué ciclos se podían hacer, cuáles no, cuáles se veían más viables y tal. Pero no fui, yo por lo menos no fui personalmente invitada a ninguna mesa de nada. Fue a raíz de esas reuniones que hubo. Ben, se me permitides, e como é unha moción que non está presentada por ningún grupo político e a persona que a presentou está aquí, pois darlle oportunidade que poida dicir algo. Pedro, se queres manifestar algo. Sí, bueno, o primeiro dicir que eu nas primeiras reunións, as que se fixeron en campaña, obviamente, si estiven, nas que se fixeron no mes de setembro e en outubro, en dous non estiven, porque, como saberán, estou estudando en Vigo. Entón, eu mesmo estaba ao principio na mesa de traballo. Esas reunións naceron a partir dunha reunión que se fixo na Casa da Cultura aberta, houve carteles polo Concello, para levar a cabo a proposta dos ciclos. De todas maneiras, creo que ese é un asunto irrelevante, chegamos todos a tempo para colaborar, que iso é o importante, que creo que o que hai que mirar aquí é todos os partidos políticos pois dar unha resposta conxunta, porque xa vai haber que pelexar bastante para canto máis pararnos bueno, en tonterías que non deixan de ser tonterías de fallos de comunicación sin punto de vista importante. Non é que lle dasemos importancia, simplemente que non se eu sementara aí, non máis. Bien, entonces... Ana quería preguntar algo. Sí. No, solo decirle a María que, por ejemplo, o CEO do PP de Alfoz, o grupo que foi invitado. Yo te digo, Eu mío personalmente falei con Pedro por Messenger e comentei se tiña algo que ver coa política, porque eu, con dos vídeos que teño, evidentemente tamén estou interesada en yo te digo lo mío personal, no sé el resto. O Yo vi PP el Alfoz cartel, personalmente y fui. invitado tampouco foi, porque de feito eu non sabía nin quen era a persoa para que non para invitar. No, o chocante é que a mesa ao final aparece só política. Quero dicir, Claro. Están as ambas, No, Están as ambas. Están as Están as ambas, ambas, non a política. estaba Santa, bueno. As ambas. As ambas. As ambas. Pero a outra do Alfoz Valadouro está. Ambas, sí. Do Instituto. Sí, na última reunión A mí estuvo. me chamaba a atención que esa mesa non se día cuenta de que faltan grupos políticos e que se poidan chamar Sí, para eu intentar formar parte desa mesa. Non digo que vayamos agora a facer leña dese asunto ni nada, que non hai ningún problema. Pero era chocante, o sea, o chocante da mesa e da fotografía era a imaxe que proyectábamos, que igual que queremos dar a imaxe de unidade neste momento, a imaxe de unidade nese momento non se deu.
porque a imaxe que se deu nese momento era dous grupos políticos sentados nunha mesa e estaban debatindo maravillosamente cales iban ser os ETPs, que nosotros sabemos, que por lo menos en o proceso, por lo que me diga Pedro, que se non, non sei. Entonces, eso é... Seguramente non fora feito de mala fe, pero... No, pero bueno, así que era eso. Mellor é que teñamos todos xuntos, porque unha cousa tan importante como a esa, temos que todos intentar arrimar o outro. Además, é que Pero na mesa está o bloque de Alfoz e o PP de Alfoz. Na mesa, que eu tamén estou, está o bloque de Alfoz e o PP de Alfoz. Claro, Eu creo que foron voluntarios. Eu consideraba que estaban todos os partidos políticos que salían todos da tal, porque como había representantes dos tres partidos con tal, bueno, no caso do Dival non, sí que é verdade, pero no caso do PP de Alfoz e do BNG no caso do PP do Valadouro, do BNG do Valadouro, como estaban os partidos ali de Alfoz, pues pensaba que había contacto. A min des que pasou a reunión, o de Alfoz chamou, ou a de Alfoz chamou porque non fora. Non foi porque non saía. O PP de Alfoz. Porque deu unha reunión. Pasou o mismo. Vamos a... Bueno, de feito, eu en canto souben do malestar, eu o primeiro que fixo foi meter a todos para que na próxima reunión contestamos todos. Bien. A parte dos grupos políticos, pois, como alcalde e todo o que se poida facer e xestionar desde o Concello, pois, por suposto que vamos apoiar. A necesidade é clara e contundente e ojalá pois o podamos conseguir. Hai que empezar, se non empezamos realmente nunca terminamos. E é mellor deixarse de outras historias e a partir de agora pois tratar todos de unir as nosas forzas, porque é bon para todos, é bon para o Concello, é bon para a comarca e é necesario. Bien, entonces pasemos á votación. Votos a favor da moción. Por tanto, aprobada. Bien, a parte de actividade de control, o asunto número 6 é a dación de contas das resolucións da alcaldía números 440 a 527, que creo que teñen todos ustedes conocemento delas. Sí, son... finalizamos no último pleno ordinario coa 439, vai agora de a 440-2019 de 5 de novembro hasta o 527-2019 de 30 de 12 de 2019 que se atopan a disposición de todos para consulta. E no punto número 7 respostas da alcaldía ás cuestións plantexadas na sesión da data do 7 do 11 do 2019. Por parte do Partido Popular, a pregunta número 1 xa fora contestada no pleno. Sí. A número 2, en relación cos invernadeiros que se atopan abandonados, pregunta se lles vai dar alguna utilidade. Bueno, os invernadeiros non están abandonados, están sin actividade nestes momentos por mor do proceso de homologación, que é bastante tortuoso, por certo. Son unha parte da escola que se está homologando para centro de formación. Xa está homologada en 3 especialidades: forestal, agraria e competencias clave. Continuouse co proceso de homologación da agricultura ecolóxica. Síguese cumprindo os compromisos co Consello Regulador. Segue de alta en produción ecolóxica. De feito, o próximo xoves ten a inspección anual do BEDO do Consello para a renovación da inscripción. Estáse traballando na licitación para a compra de equipamento exixido para a homologación ecolóxica, que é bastante grande. Van a realizarse 2 cursos de inmediato, un forestal que empeza a 1 de febreiro e a continuación outro de agricultura. E se está perfilando un convenio con Cogami para dar formación a persoas con capacidades especiais. Na pregunta número 3, o estado actual da cooperativa de viviendas. Ben, pedimos axuda á Diputación para facer o proxecto do edificio. Sabemos que se trasladou a orden ao Servicio de Cooperación cos Concellos. Mañán vernes, precisamente, temos unha reunión na Diputación. Entre outros asuntos, vamos a abordar este para saber o avance dos traballos. O primeiro paso é ter o proxecto, sobre o cal se constituiría despois a cooperativa. Se logramos que non lo faga a Diputación, por suposto, é un coste importante que vai a redundar no abaratamento dos pisos. Na pregunta número 4, cal vai ser o destino do local social que parece xa rematado? Ben, dado que as conversas co Obispado na que se barallaba a posibilidade de facer un centro de día nas instalacións da escola do convento da Laxe
están estancadas. O obispo quere ter resolto primeiro con que medio se vai xestionar o servicio, lógicamente, seguramente a través de algunha orden religiosa, co que o obispado teria que concertar xunto co Consello. E dado que un centro de día é unha necesidade notable para o noso Concello, mentras non podamos dispoñer de outro local, sexa no convento ou logo nos baixos da cooperativa de vivendas, donde temos pensado habilitar un centro de día de dimensións máis grandes, o Concello vai se quedar cos baixos a cambio dos solares, a idea, pois pensamos que ese local social podía reunir as condicións necesarias para habilitalo como un pequeno centro de día inicial hasta que podamos dar unha solución cos dimensións adecuadas. Para un número de usuarios que variaría entre 10 e 20, 15 sería o máis probable, e poder ofertar unha solución canto menos aos casos máis urgentes e necesarios. Xa se fixo unha primeira solicitude a modo de información por si reunía os requisitos e saber que actuacións serían necesarias. Se nos contestou, e además se nos contestou rapidamente, que debiéramos aportar uns planos cos nosas propostas, é dicir, hai que fazer unhas pequenas variacións que consisten en un par de tabiques, se fixeron as correccións por parte do arquitecto municipal e que se adecuan ás necesidades da actividade. Son sinxelos, instalar unhas duchas nos servicios, un par de tabiques para dividir unha zona de enfermería e outra de comedor e pouco máis. E sobre desta proposta, a Xunta vai facer un informe de viabilidade coas correccións necesarias, se fosen necesarias, despois do que nos propuxemos, e de darse o caso logo é cando se tramita a posta en marcha. Isto foi enviado á Xunta o 28 de novembro. Estamos pendientes en espera de resposta, que creo que despois das datas de Navidad non tardará en chegar. A pregunta número 5, a piscina de Chapoteo, como xa informamos no pleno, o contrato da construción da piscina foi rexeitado pola empresa adjudicataria, co cal que se tuvo que volver a adjudicar. Xa está adjudicado, xa temos a empresa que o vai facer e as obras teñen que estar rematadas antes do 30 de abril. Esperemos que esta que si que a leva a cabo. Antes do 30 de abril? Do 30 de abril, sí. Sí, porque pois ainda que facer uns pequenos arranxos na piscina grande e ten que estar operativo para o 1 de xullo para abrila, non podemos ter a piscina en obras. En cuanto ás preguntas do BNG, manifesta que recibeu queixas pola limpeza e mantemento do ximnasio. A verdade é que máis que unha pregunta semella un rogo. Pero ainda así, pois manifestar que non hai constancia nas oficinas municipales de queixas do tema. Se algún dos concelleiros, e isto vai para todos, desta corporación, recibe alguna manifestación de algún veciño, debería instalo a facelo constar no Concello, simplemente chamando por teléfono para que se note a incidencia. Se non se fai, consideramos que está todo correcto. Diante desta cuestión, personámoslo no ximnasio e facer comprobación pertinentes. En canto a limpeza, opino que está todo normal. En canto ao mantenimento, ahora mesmo sí que hai unha máquina estropeada, que xa se amañou 2 ou 3 veces e que non merece a pena seguir amañando. Estamos pendientes dun orzamento para repoñela en canto haxa presupuesto e poñer unha nova, porque non hai maneira con esa máquina de arreglala. Quen ten que limpar o ximnasio? Iso vai a conta da empresa que o ten adjudicado. Pode haber deficiencias e todo é mellorable. La pregunta número 2, local social. A pregunta é a mesma que o Partido Popular, por tanto a resposta é a mesma. A pregunta número 3 era pagos ao transporte dos alumnos dos institutos de Foz e Burela. Os pagos das axudas, os transportes aos alumnos están liquidados e justificados na súa totalidade. Houve unha devolución, porque se lles fixo a todos os alumnos un anticipo, houve unha devolución porque non cumpleu as normas, e hai algún caso que non justificou o tope da axuda. E, como ustedes saben, nas bases é requisito que haxa un informe do centro educativo de conforme o alumno vai ás clases, lógicamente. As axudas son para asistir a clase, non para ir de paseo. No punto número 4, información sobre as axudas da ESO. Ben, estas axudas, así como as destinadas ás asociacións de veciños, que son anteriores ás da ESO, non se puderon poñer en marcha hasta agora por falta de partida orzamentaria. No momento que haxa partida, poderemos falar sobre este tema e outros asuntos. E, como ustedes saben, isto solucionase facilmente con un simple xesto. Enterramos a gadaña cortacabezas e inmediatamente nosotros
nos sentamos a falar sobre estas cuestións e outras que nos últimos 4 anos de legislatura non nos levaba media hora solucionar. Así que, pola nosa parte, estamos nesa tesitura. Vostedes dirán, falar de todos os temas con unha gadaña posta no pescozo dun compañeiro, pois non é nada fácil, vostedes comprenderán. Na pregunta número 5... Os acordos firmados son para respetalos. Xa debatiremos sobre eso. Na pregunta número 5, piscina de chapoteo, é a mesma que o Partido Popular, está contratada e esperamos que esteña lista antes do 30 de abril. Udival, na súa pregunta número 1, para que precisa este Concello 4 tractores, cantas horas de traballo se realizaron nos últimos anos? Bueno, vamos ver. No tema das horas de traballo voulle contestar por cortesía, porque usted pode ver os manómetros dos tractores cando queira, que están ali a disposición de quen queira. Pero bueno, vamos a ver. O tractor Valtra, o máis novo, 1626 horas. Utilízase exclusivamente para traballos de desbroce con desbrozadora de pluma, ambos os dous adquiridos recentemente a través dun convenio coa Xunta. O tractor John Deere, o máis antigo, 8.487 horas. Utilízase para desbrozadora de pluma, desbrozadora de cadeas, desbrozadora de martelos. Recentemente volveuse a instalar o cazo dianteiro para acoplar a barredora e incorporar o equipo de bacheo. A limpeza das superficies alquitranar supón un gran atraso para os traballos de asfaltado. Entón, con ese tractor, pues, esperamos avanzar un pouco máis. O tractor pequeno, o fotón, pues, resulta pouco axeitado en sitios moi pendientes ou peligrosos, o cual, ao ter agora un tractor novo, pues, se vai utilizar o John Deere para o equipo de bacheo. O tractor Lamborghini, 7.561 horas, adquirido de segunda man, é destinado a equipalo para a reparación de pistas forestales, desbroce das mesmas no período de incendios con desbrozadora de martillos. Este ano, e debido á gran cantidad de maleza que houve en todas as pistas, chegou a haber no mesmo momento 3 tractores traballando nas pistas, entre eles este. Próximamente vai quedar equipado cunha cuchilla niveladora, tipo motoniveladora, máis un compostador dianteiro para dar resposta ao problema das pistas forestales por mor das sacas da madeira. Ao mesmo tempo pode limpar cunetas, co aforro que suporá en costes de desbroce ou contratación de medios internos. Pódese consultar o expediente correspondiente para máis información. O tractor Fotón ten 883 horas, é o máis pequeno, adquiriuse para a Escola de Agricultura e utilízase para múltiples traballos, precisamente polo seu reducido tamaño. Ben sendo utilizado para tirar polo equipo de bacheo por falta de outro tractor, como acabo de explicar anteriormente. Coa incorporación do Valtra queda libre o John Deere, que é máis axeitado para ese traballo. Próximamente vai se equipar con unha máquina trituradora, que é parte do equipamento da escola, para non ter que queimar os restos vegetales dos parques de xardines na pista de andadura, por exemplo. Pregunta número 2. Por que non se pensou en mercar unha motobomba con fondos propios? Bueno, é difícil responder a isto. Xa se respostou no pleno anterior. É demasiada inversión, entendemos. A Xunta ven proporcionando motobombas a todos os concellos. Supoño que logo lle tocará a Valadouro. Debe ser que vai por orden alfabética. Senón non se entende. Tamén nos propuxeron naqueles momentos en que houve que mandar a nos ao desguace o cedernos unha motobomba usada das que se estaba retirando noutros concellos que estaban en bastante boas condicións, pero hasta o momento non tivemos noticia ninguna máis sobre iso. Se vamos a seguir insistindo en todas as convocatorias que fai a Xunta ao respecto. 3. Coste da barredora. Pois como explicamos no pleno, estes asuntos están perfectamente detallados no expediente correspondiente que se poden consultar en calquer momento, posto que están a disposición de todos os concelleiros e veciños. Calquera grupo podan usar o seu acordo ou desacordo reflexado no expediente, pero para eso existe outro procedimento de debate. Non é o apartado de robos e preguntas, pois o método para isto. Non estamos para perder tempos, explicando outra vez o destino, a finalidade e os orzamentos dos mesmos. Hai un expediente que se pode consultar, e además é público, calquer veciño o pode consultar. Na pregunta número 4 formula preguntas sobre se son difíciles de atopar protectores e tornillos para colocar no parque e cando se vai a levar a cabo o pecho do parque. Bueno, como se puido comprobar estes días, o parque está en plena remodelación. Xa estaba previsto o día que se formulou a pregunta e tiña un expediente aberto. De todas formas, os tornillos aos que se refire foron recortados antes de formular usted a pregunta. Deso
Recortados, sí, certifico. pero non protegidos. E podes preguntar a calquer pai. Foron recortados, Si pero non protegidos. non fai falta Estaban proteger os tornillos cando non salen das torcas. No, mentira. Eso é mentira. Vai a calquer pai. Isto non é un debate, é unha resposta. Eso é unha tomadura de pelo. Resposta número 5. Respecto á limpeza do parque, xa foi contestada no pleno anterior. E na resposta na pregunta número 6, expediente do matadeiro, desexa saber o relativo ao seu arranxo e para que se vai utilizar. Pois volvo a remitirlle o anteriormente dito, ten un expediente a súa disposición. Además, agora que está rematada a obra, hai un cartel grande dentro da porta onde dice o orzamento e o que foi destinado e canto costou a obra e todo eso. E no apartado C, rogos e preguntas. Poden facer as preguntas. Eu tiña un juego que, vamos a ver, o edificio onde está o AVE. O AVE, non, Me permites un segundillo porque tomar nota. Sí, no edificio do... o edificio onde está o día. O día. A xente que sabe o garaxe ten un espello ali. Ese espello ou non funciona ben ou, bueno, hai problemas ali, que se revisar o espello e iso que se mirar de outra maneira. Podo contestarche agora. Estuvemos desde agosto casi hasta noviembre sin poder adquirir espellos. O espello está posto. Sí, pero que hai algúns que están moi borrosos, que se ve mal que hai que sustituílos. Non que señan de mala calidade, que o sol os vai queimando. Eu sei que teñen algún problema cando salen do garaxe. Bien. O outro día ainda casi se enganchan ali dos coches. Entonces, ruego que se revisar É o edificio do día. o espello. Xa quedou contestada, non me fa falta que non contestes despois. Non Juan ten dos preguntas. Sí, bueno, era que se entendeu, como se entendín, que era falta de partida presupuestaria ou das axudas a asociacións veciñais, igual que as obras que se facían, non sei se tiñan un convenio coa Diputación, bacheos así que se facían por as parroquias a través das asociacións de veciños. Eu quería un pouco saber por que este ano non se levou a cabo nada deso. Ben, porque estaban agotadas as partidas e non se pudo facer unha transferencia de capital a tempo. O sea, este ano dase por perdido en Intentaremos, a ver, cando se prorrogan os presupuestos, as asociacións, as subvencións quedan fora. Cando hai partidas presupuestarias, pois se fai unha modificación de crédito. Había unha corporación nova e a partir de o verán, pois o que se detectou que había un montón de partidas agotadas e non se pudo facer ese traballo. Houbera feito tanto para as asociacións como para as axudas da ESO. As obras de bacheo que se facían van incluídas dentro dese... É unha parte que é para inversión, ou era hasta ahora, xa falaremos no pleno correspondente, como son as bases, e outra parte era para arreglar as entradas, que nas pode facer evidentemente o Concello directamente, a través da asociación. O Concello pon as máquinas do personal, a asociación de veciños, os cartos das subvencións, compra os materiais. En canto seña posible, pois nós tamén estamos deseosos de poder facer. Algo máis? Venega? Sí, nosotros temos aí unhas preguntas que me des. Se somos o alcaldía ten un informe sobre as deficiencias no edificio da protectora de animales, que polo visto cololle o techo. Bueno, podo che contestar agora, porque a asociación, non sei, a protectora non é do Concello. A protectora é unha asociación. Si temos coñecimiento do que pasou ali, evidentemente, porque hasta ese mismo día houve que axudarles a recoller os cas e se utilizaron dependencias do Concello, a nave, para guardalos naquele momento. E o que sabemos é que a propia protectora está traballando no tema, tanto co contratista como co dirección de obra, e precisamente que antes nunha das respostas falei que mañán hai unha reunión na Diputación, e o que sí que se vai facer por parte do Concello é instar a Diputación a que lle facilite os trámites, porque claro, dependen dunha subvención de conforme está en marcha, evidentemente, son cousas extraordinarias, é unha causa de forza maior, un temporal e tal, teñen que parar a actividade, e nese aspecto, si como que podemos nosotros botar unha mão.
no que é despois o que é o edificio en sí xa son cousas fora do Concello. Sí, non é do Concello, pero foi feita a través dunha subvención pedida polos concellos. Sí, dun convenio. O que si se pideu desde aquí foi un informe meteorolóxico para saber oficialmente a forza do vento, porque hai unha serie de normas que implica que a partir de X velocidade é unha causa de perdedor e se non é así, sería un defecto de construcción. Eu non quero aventurarme a dicir si o é ou non, para iso están os técnicos e son eles os que terán que resolver. Nos desde o Concello que temos que procurar é axudarles en todo o posible, porque eles estaban facendo unha boa labor para o Concello e unha lástima que hasta facía ese mismo día un ano que se había inaugurado. E, bueno, eu estuve ali á noite cargando penso, a verdade é que o vento que facía aquelo era extraordinario. Claro, eso xa son cuestións en que nós somos concejales, non somos ingenieros, non sei se hai algún ingeniero de caminos, creo que non. Alguna pregunta máis? Sí, temos. Como está as obras de subida de potencia na escola do Cadramón? Sí, eso se pideu un informe, o que pasa que como ali a propia asociación foi facendo unha serie de arranxos, non hai un boletín, nin hai un proxecto que diga non si é posible, que si é posible, si xa sabemos que é posible, o sea, barras eléctricas, por decirlo de unha maneira, deu o seu que, pero hai que facer un proxecto para certificar que a instalación interior si pode con nova potencia. Entón, hai que estamos pendientes despois, necesita un boletín e tal, porque tampouco lle van a enganchar ali unha potencia se o que está dentro non... En vez de costar a 2.000. E vai costar uns 2.000 ou 3.000 euros. Temos outra sobre o que se pensa facer sobre os inscritos que foron entregados por algún traballador deste Concello, por varios traballadores deste Concello, para a subida de sueldo, porque como se ven discriminados con respecto a outra traballadora, pois pediron aí unha subida se ten pensado facer algo sobre eso. Como non teño información total neste momento, contesto para o pleno que ven, si todas as subidas salariales no seu momento dependen dos orzamentos municipales. Ahora mesmo estáse pendiente do volcado dos datos do 19, cando os teñamos, pois podemos saber se hai posibilidade de facelo ou non, e despois tamén habrá que pedir asesoramento técnico aos servicios xurídicos para que ver si hasta que límite como se pode facer eso. E supoño que a idea de propoñer unha xunta de portavoces para falar dese tema antes de solucionar, o sea que van a estar ustedes debidamente informados. Bueno, temos constancia aí tamén de outros problemas que hai no tema do equipo de fútbol de veteranos da Alfoz Voladouro, que, polo visto, teñen problemas para vir xogar ao campo do árbol porque ven entrenar aí o Mondoñedo. E, bueno, primeiro está Valeiro, sí, pero se non está Valeiro, creo que primeiro somos de aquí que os de fora, porque é o Voladouro. Vamos por partes. O equipo de Alfoz. De veteranos, estou falando de veteranos. O de veteranos non teño constancia ninguna, nin naide dos veteranos se puxo en contacto comigo para pedir. O equipo do Alfoz, sí, cando tiña o seu campo en obras. Non, estou falando de veteranos. Pideunos o campo o Ribadeo, porque tiña naquele momento o campo en obras e o que tiña na Devesa estaba machacado. E veu entrenar un día. Tamén había pedido o Iberia, pero estaba entrenando Alfoz, entrenaba o mesmo día, non puido vir. E non lo pediron últimamente os de Mondoñedo, pero tamén é de supoñer para uns entrenamentos mentras teñan eles o campo embarrado. A partir de aí, o sea, non van a vir a destrozar o noso, pero nós calquer día o necesitamos nosotros e tamén lle vamos a pedir a outro. Por un día ou dous non lle vamos a negar o campo a naide, se está Valeiro. Ou outra cousa que se queira facer unha utilización continua, aí non
estou de acordo tampouco, pero non teño constancia deso. E además, ahora mismo, a mellor hai que paralo, porque despois dos temporal que houve, da agua que caeu, pois o campo tampouco está para soportar que veña a entrenar aquí todo o mundo. Perdón, os veteranos, por unha conversación que oímos o outro día precisamente no campo, non xogan, pero non nada desto que estás preguntando tú, non me coincideu logo, pero non xogan no artificial, no campo pequeno, arriba. É que eu tengo a entender algúns A veces hai equipos deses que entrenan no campo pequeno, que non se Depende de sabe. cantos se xunten, porque a cousa non vai estar moi... É que oí esa conversación precisamente que xogaban naquele campo, por eso... Se xuntan onte ou... Que no caso de Alfoz, por exemplo, que ahora hai un equipo conxunto funcionando, onde os nosos nenos, sobre todo os de infantiles, van a xogar o campo de Alfoz. Evidentemente non vamos a negar o noso campo para que veñan a xogar un día ou dous, non sei por qué. Ahora, no momento en que nós non poida soportar máis carga, pois habrá que parar tamén, non vamos a levantar o noso campo. Creo que ahora mismo que lle chega ben, xa polo que me dixeron precisamente hoxe, porque está un pouco choveu moito e ese campo ten un problema serio de drenaxe, entón, pois, habrá que dicir iso, oye, buscade outro momento que non, aquí non se pode máis. Alguma pregunta máis? Sí, temos, se ten pensado facer, porque nos preguntaron varios gandeiros, se ten pensado facer a feira das razas autóctonas do 2 de febreiro, O 2 de febreiro non. Evidentemente por falta de orzamento, porque esa feira é moi cara. Foi moi cara. barata. E a idea que ten o equipo de goberno pois é de potenciar as dúas feiras que hai no Concello, a Rapa das Bestas e o Santo Domingo. Non quere dicir que non haxa esa feira de razas autóctonas. De feito, falamos onte precisamente, creo que foi, con a Cruga, para que reserve as novillas que tiña para ahora para febreiro, para máis adiante, para que se faiga a subasta de raza rubia. No verán non fan falta carpas, non fan falta tanto despliegue de medios, porque esa feira custou máis de 20.000 euros e realmente o Concello ten necesidades moito máis acuciantes. Temos dúas feiras nosas propias que podemos facer eso mismo, pero dentro das outras dúas feiras potenciar o que xa é noso. E realmente, tanto unha como a outra, funciona ben. É algo para falar e para pensar. Volvome a remitir o da Gadaña Cortacabezas. Falando de custos, queríamos saber tamén o que costara o alumeado do Nadal, un IVA. 10.000 euros, xustos e claros. Foi cara a feira e o alumeado non foi caro. Para gusto se pintan colores. E as vallas da feira foron buscadas a Muras ou a Barcelona? Ajá. Xa está? Sí. Vale. Que grupo mixto. Es que non sei se terminaron. As vallas foron buscadas a Muras e o transporte cobrou 1.000 euros, porque levou un trailer e fixo 4 viaxes a Muras. 4 viaxes a Muras. Non me parece caro. Parece-me máis caro o alumeado do Nadal, habendo unhas luces aí. Nos custaba gastar 10.000 euros nun alumeado do Nadal. Pero, bueno, os outros secretarios gobernantes son os que a euro por habitante por aí gastamos como a Vigo. O sea que se Vigo é unha maravilla, pois creo que... claro, con sentada a Vigo. Bien. A pena é que a repercusión non seña a mesma. Sí, tamén estamos de acordo. A eles foron nos ver 400.000 personas e nosotros... Bueno, este ano o árbol da plaza creou moitas felicitacións de Navidad. Moitísimas. Non, foi do xogo, Sí. Ser é carísimo, a verdade que é, pero o ano anterior gastáronse 4.000 e queixouse todo o mundo, pois, evidentemente, o felicitado. De feito, claro, a xente non... A mí personalmente houve alguén que me felicitou. Sí, non, a mí tamén personalmente... Eu non creo que seña para tanto, pero... Houve alguén que me dicir que me
se puxeron moucides. E o ano pasado se puxeron. No, ano pasado non se Pero puxo. bueno, non sei, eu teño o ano pasado non pasado. Puxose hai uns cuantos anos cando estaban vivas as luces do Concello, que se puxo un arco ali, pero esas agora morreron. E custou 500 euros, eran 1000, pero o volveu nos alfo. Entón, custou 500 euros que saiu eso. Mas non cortou o alfo, era a mitad. 2 viaxes a Muras non traes. Bien. Non parece tan mal. Udibal, adiante. Remate. A mí a plaza personalmente gustoume, o meu costou 50 euros. O árbol da plaza gustoume, a mí o árbol gustoume da plaza, a mí o meu xa digo, 50 euros costou. Bueno, sí. Non era prácticamente. A ver, María José, unha regla de 3. 51, 2000, 2000 que? claro, por 50 euros por un habitante. Claro, Entón foi bastante máis caro que o resto do Cando puxen eu, costou 50 euros. Cando o árbol da plaza, cando coloquei eu como concelleira, costou 50 euros. Que quero dicir? Venga, Que bueno. vamos ao O grano. árbol gustoume, relativamente sareu máis barato. Adiante. Porque se pregunta, e despois ven relativo a isto un robo, o contenedor de papel da subida da iglesia, por que se cambia de sitio? Bueno. Cambiause de sitio, desubicouse. Sí, precisamente hoxe pola mañá, de casualidade, estaba aquí unha das persoas que aparca ali, que son quenes desplazan o contenedor. Sí, cando está baleiro, por supuesto. Porque ali normalmente todo o mundo aparca en batería e ali hai 2 coches aparcados sola. Parece ser que se están producindo algúns roubos nos coches e, bueno, eu xa se advertín, olha, ali é en batería e non se desplaza. Ahora, que o contenedor esteña un pouco máis para un máis para outro, tampouco non é por eso, é porque tú cando queres acceder ao contenedor do plástico, podelo ir personalmente a ver. O contenedor do plástico ahora mismo queda bloqueado polo contenedor de papel, de maneira que se está mollado ou incluso se tal, teste que estirar, meter ali e non eres capaz de acceder sin mollar todo o brazo. O que as persoas que queren reciclar é como, por exemplo, unha persona de brazo corto, como sería alguén da miña casa, non me gusta, non é capaz, teño que ir sempre eu porque non chegas. Antes sí, porque entrabas... Pero tamén pode ser cando vayan a retiralo que o move un pouco. Sí, xa mo ten. Ella estaba o sea, está normal, o sea, aquí plástico e aquí estaba o papel. Agora o papel está cambiado de sitio. cambiou para o lado do plástico, pero non podes acceder ao plástico. Non sabes que o plástico ten a portiña de acceso. Eso é fácil de corregir. Pasaba unha cousa, e nos lo habían dito os operarios da recollida, cando estaba precisamente o contenedor baleiro, ao tratar de aparcar, empuxábano e trincaba o soporte do outro contenedor e viñamos do coche da basura e non podían sacar o... Por eso se cambiou. Pero bueno, hai que facer outra modificación. Ojalá todos os problemas foran esos. Non é só deses coches. Más preguntas? Sí. Vais a facer desde o parque un acceso a... No, es que no te oía, dime. ¿Sí? Sí, se vai facer desde o parque un acceso ao río que este bloqueado para os nenos, pero que si podamos acceder os maiores. Porque o ano pasado, cando estando eu ali presente, un neno baixou ao río, non fomos capaces de subilo, tuvemos que ir á casa de Marisa a coller unha escaleira para lograr que o neno subira, porque non se quería mover nin para un lado nin para outro dos nervios. Entón, tens que ir á parte final, non hai un acceso real. Antes os lavaderos, baixábamos por ali, estaban bloqueados con unha porta. Ali hai unha trampilla que eu sei. Non accedemos os maiores. Está cerrado. Non está accedemos. É que, cando había esa trampilla, o que se pasaba era que o candado ese acababa estropeándose sempre. Para a limpeza do río, os operarios saltan o río, e o que se trata é que non salten os nenos. Pero neste caso sí, o ano pasado sucedeu eso, hai xuguetes que caen ao rego, ao río non eres, tens que ir á parte de abaixo para colleros, cando chegas á parte de abaixo co fluxo da auga xa van en tal, entonces un acceso sí que era interesante que existira, porque a día de hoxe vémonos moi bloqueados para eso. Vámolo baraxar, non sei se técnicamente se a normativa actual o permite, pero que onde hai nenos hai que ter moito cuidado, porque son
son moi pillos e enseguida buscan a maneira de irse por río. Non podemos hacer. Bien, tomaremos en conta. Bueno, pois iso é un rogo tamén, é un rogo que tamén é que, por favor, se poña un paso de peatóns aquí en frente da casa dos de Vila. Despois que, se tú queres cruzar e vas por esa acera, tens que ir, se realmente cumplirías a normativa, tens que ir hasta o parque, e do parque cruzar polo outro parque, polo dos árboles, e subir hasta en frente de Roubo e facer esa L, senón non hai maneira humana de pasar. Naquel cruce é moi peligroso. Tú chegas ali en frente do de Vila, tens que pararte, mirar que che veñan de abaixo, que a día de hoxe non existe aquel stop que se quitou. De Vilita. De Isabel. De Vila. Pero estás dicindo na Avenida Mondoñedo. No cruce. Sí, López Mariña, Manolo López e Isabel Mariña. Sí, donde vivía Tita. Que tiña costurero. Avenida Mondoñedo. Avenida Mondoñedo. Sí. É o comezo mismo da Avenida Mondoñedo. Non vive Tita. Tita vive no primeiro e Isabel Manolo no segundo. Tú chegas ali a cruce, non hai maneira. Ben, É peligrosísimo. vamos a esa vía é da Xunta. E despois hai unhas distancias desde o propio cruce para poñer os pasos de peatóns. Quero recordar cando se puxo o da parte de arriba, que está aquí despois do parque, creo que son 50 metros desde o cruce. Por eso tamén na rotonda tampouco está o paso de peatóns xusto na rotonda, que tamén nos acaban de comunicar que está peligroso porque se meten os coches e se encontran despois co paso de peatóns, pero non creo que a normativa que non che permite poñela ali mismo. Ten que haber unha distancia. Entonces, pois, instaremos o aparejador que nos informe e a ver a que distancia se pode poñer. E os abaixo que faiga un stop, porque que a día de hoxe aquela curva fana como si É que non hai stop. Non hai stop, aquela curva No, o stop está na parte de arriba. Está na general. Está salindo de Andrés López. Os abaixo, os que veñen de Santa Cruz, non teñen stop. Claro, porque o teñen os outros. Claro, pero quero dicir, toda a vida estuvimos ali un stop e non pasaba nada, todos o facíamos. Toda a vida tuvemos un stop porque non tiñamos no outro lado. Consideramos que é moito máis viable e máis fluido o tráfico desta maneira. Se poñemos os stop en todo lado non pasa nada. Se poñemos os stop en todo o cruce non pasa nada. Non, tú tens unha das vías que dá libre e a outra é que é lóxico. Pero ese é que está libre agora. Bueno, pues os dous carriles, e ese carril está mismo encima da xente que vai cruzar. Tens que meterte xusto no cruce, tens que meterte na esquina para ver quen ven. Ben, estudiaremos o tema, aunque me parece difícil porque nese lado, por exemplo, se hai un stop, días de mercado, colapsamos o mercado, que foi un dos motivos por poñerlo bloqueado. Pero estudiaremos. A ver. Venga, é que nos metemos... Este é un capítulo de rogos e preguntas, vale, un pero debate. déxeme 5 segundos contestarlle a Fina. Imagínate que vas pola acera de Fotovídeo Miguel. Chegas á esquina de Fotovídeo Miguel, a casa de Isabel, como accedes á outra acera? Ai, non pasas. Tes que ir hasta o parque, cruzar o parque, e atravesar a través do parque e virte a Roubo. É unha burradísima. É unha burradísima. Vamos mirar o tema da Entonces sí que había que ponerla na normativa. Avenida de Mondoñedo, si se pode, claro. Claro, é a Avenida de Mondoñedo. Vamos a ver os metros. Abre. Imagínate que... Colapsa, sí. Non é fácil. Non é fácil así. No, Aí non se va a deixar. Pero é que a día de hoxe temos que ir hasta a esquina para poder ver. María José, o primeiro paso é solicitar a Xunta porque había e eles nos dirán as normas despois dun informe do aparejador que foi que se poida cruzar, porque o problema de hoxe é que temos que ir xusto a esquina para ver xusto os coches que veñen de abaixo. Penso que son 50 metros, pero non quero Porque falar. senón non eres capaz de cruzar. Bien. Podedes facelo vosotros calquera. Bueno, non está sin risco. Algo máis? Pois con esto levantamos a sesión entonces.